A miña implicación no mundo do viño empeza no ano 2006 e foi pasando por varias fases de un momento de sociedade, construindo unha SAT con xente de aquí de Vilachá, e logo no ano 2011 pois rompeuse esa SAT e bueno, pasou a ser autónoma e unha bodeguiña sola, pequena. Entonces, desde o ano 2011 hasta ahora, pois sola, sin máis. A miña relación con Vilachá, Vilachá para min é como se fora a miña religión. Os que nacemos aquí estás relacionado co mundo do viño, sí ou sí. Entonces, nacemos nun momento que o mundo do viño en Vilachá pois era simplemente un complemento de outras actividades que a xente facía, sobre todo ganadería. Nunca se pensou nese momento que se podería vivir do viño. Entonces, no momento que chega a denominación, empeza a poñer pois un pouco de orden nos precios e na calidade da uva e na venta de uva, a que fai que, bueno, que empece a ser un poquinho serio e se faga un pouco máis profesional. De aí que agora pois podamos vivir desto. A situación da denominación é complexa, pero penso que se ten que solucionar todos os problemas desde dentro, na mesma xente do sector, non metendo xente de fora, tipo políticos, tipo empresas de outro tipo que non saben nin de que vai o tema e todo o mundo está aquí opinando, intentando organizar o que non saben. O verdadeiro problema da denominación é que non hai relevo xeneracional. Por un lado vamos tan adiante, por outros hai cousas que non están nin superadas, non? Entonces, hai moita viña sin legalizar todavía, non se superaron os localismos, o sea, hai xente que non fala aínda de Ribeira Sacra, aínda fala de Amande. Iso a min ponme enferma. Así que, bueno, un poquinho así. Entón, hai moito que solucionar aínda para iso. E penso que as axudas pois, son positivas, van a manter pois, un pouco que non nadie vai con esa axuda a decidir a súa vida, si agora dedícome á viticultura porque hai unhas axudas ou tal, pero si a manter por lo menos a xente que o está facendo. A mencía ocupa, digamos que o 80%, e logo a garnacha pois, é un 20%. E son cepas moi velliñas, na mencía non, mencía hai novas e vellas, pero na garnacha son cepas moi velliñas, entonces producen moi pouquiño, e bueno, pues producen o suficiente porque eso, canto menos produzca, máis calidad van a ter, entonces que é suficiente, complementase perfectamente. E logo, bueno, con esas uvas elaboramos o viño, o Aldofrade, que é un viño mencía, vamos, un típico Ribeira Sacra, fresco e afrutado. Entonces, co manexo que facemos, intentamos pues, que a uva chegue moi fresca á bodega para que manteña sempre máximos aromas posibles. A verdade é que estamos tendo casi todos os anos ataques de mildiu, é o que máis teño eu, ataques de mildiu, e en algún momento é bastante importante, como que algún ano fixo perder casi, non a totalidade da produción, pero a gran maioría. E un pouco, pois, dado tamén a que non damos demasiados tratamentos. Por que fago isto tamén? Porque eu quero que a planta se faga forte, o sea, eu non lles fago unha vida fácil, digamos, mas ben difícil, teñen que luitar contra todo.